Saudos, que tal como está no goberno local, quítalle ferros problemas de tráfico corridos onte no entorno de Xoán 23 e achácao a confusión de nais e pais no primeiro día de colexio. Segundo Xanduro, houbo outros atascos puntuais na cidade que hoxe xa foron a menos. Pese ás queixas das nais e pais dos alumnos do López Ferreiro polos problemas de tráfico ocorridos onte no entorno de Xoán 23, o concelleiro de Convivencia asegura que foron problemas puntuais. Hubo, como todos os primeiros días de curso, non só en Compostela, senón en calquera cidade, é o día de máximo tráfico do ano, porque combinas ese, digamos, despiste inicial que podan ter pais e nais no traslado dos nenos, con que, efectivamente, se emprega prácticamente todo o mundo o coche non o transporte escolar para acceder ao centro, porque tamén é o día que se levan os libros e o material. Que supón eso, que nos momentos puntuais sí que hubo problemas, pois se todos os pais e nais de un determinado cole queren entrar a vez nun parking, pois evidentemente xéranse retencións. Xanduro explicou que houbo outros puntos conflictivos na cidade no día de onte, como o colexio Lamas de Abade ou Virse da Cerca, unha situación que dixo xa se normalizou esta mañá. E como fixera a semana pasada o BNG, hoxe o PSOE amosouse en contra do proxecto de instalación dunha gasolineira en Brandía. Paco Reyes entende que este equipamento vai ser perxudicial para os veciños e para o tráfico. Ademais, asegura o voceiro socialista, non conta con todas as garantías legais. O PSOE, ao igual que o BNG, súmase ao rexeitamento veciñal a unha nova gasolineira fronte á papeleira de Brandía ao carón dunha urbanización de 130 vivendas. A nivel legal, asegura Paco Reyes, o futuro equipamento non conta con todas as garantías. Neste senso, di, non se lle podería dar a licenza de apertura. Si existe o polígono comercial, se podería instalar unha gasolineira. Por lo tanto, nesta parcela que non hai nada, poderíase incluso apostar por oficinas. Se houbera oficinas, non se podería poñer a gasolineira. Isto é o primeiro punto. Por lo tanto, nos estamos moi preocupados, pero entendemos que non se lle pode dar licencia de apertura e de instalación a esta gasolineira porque non existe o que exixe a lei, que é un centro comercial ou un polígono comercial. Iso non existe, por lo tanto, entendemos que non se lle pode dar, bueno, entende o Tribunal Constitucional, non nos, que non se lle pode dar esa autorización, esa licencia. A nova gasolineira, segundo Paco Reyes, podería provocar un colapso de tráfico na zona. O voceiro socialista entende ademais que este equipamento non é o máis acaído para unha zona residencial con moitas vivendas e un parque infantil a poucos metros. Mentres, os nacionalistas andan preocupados polas políticas de rehabilitación. O BNG vai levar ao pleno unha iniciativa para interesarse polos plans que o goberno local ten neste eido. E que Rubén Cela recordou que a oficina de rehabilitación está prácticamente sen servizo dende que foran despedidas 4 persoas en maio do ano pasado. En maio do 2016, o BNG presentaba unha iniciativa no Pleno para preguntar ao goberno que ia pasar coa oficina de rehabilitación despois do despido de 4 dos 5 traballadores. A día de hoxe esta entidade ten as súas portas abertas, pero segundo Rubén Cela o servizo é case nulo. Dende o Bloque volven pedir que se reactiven as políticas de rehabilitación, claves, din, para mellorar a vida dos veciños, e esta é só unha das razóns. Porque son políticas que sirven para mellorar a calidad de vida dos veciños e das veciñas, tanto nas actuacións directas nas vivendas como tamén nas actuacións nos espazos públicos. En segundo lugar, porque temos a obriga colectiva de preservar e de mellorar e de pôr en valor pois un patrimonio que non é só dos veciños e veciñas de Santiago, sino que é do conxunto da humanidade. E en terceiro lugar, porque tamén é un xeito de reactivar a economía e crear postos de traballo. Así as cousas, o BNG propón unha reorientación do consorcio, a actuación directa do Concello ou aproveitar as sinerxias que xenera contar en Santiago cun centro internacional de rehabilitación. Onte comezaba o curso escolar e tamén se lle daba inicio ao curso académico no Instituto Teolóxico Compostelán. Foi cun acto formal que estivo presidido polo arcebispo de Santiago, Monseñor Julián Barrio. Onte á tarde, na súa sede de San Martiño Pinario, dábase inicio formalmente o curso académico no Instituto Teolóxico Compostelán. Foi cun acto que comezou cunha eucaristía na capela do Seminario Maior, que seguiu a parte máis académica na aula magna do centro. Tras a lectura da memoria correspondente ao curso 2016-2017, o profesor Roberto Martínez pronunciou a lección inaugural sobre anotacións da dimensión antropolóxica da fe. A apertura estivo presidida polo arcebispo de Santiago, Monseñor Julián Barrio, e polo director do Instituto e de da Catedral, Segundo Pérez.
Todo isto mentres Fagala, a Federación de Alzheimer Galicia, daba a coñecer as actividades que van desenvolver para celebrar o Día Mundial da Enfermidade o vindeiro día 21. O acto central será unha andaina solidaria dende o Monte do Gozo este sábado e a que está previsto que acudan unhas 200 persoas. Recorda quen son é o lema da campaña que puxo en marcha neste mes de setembro a Federación Alzheimer Galicia e que o día 21 celebrase o Día Mundial desta enfermidade, polo que as distintas asociacións teñen preparadas diversas actividades e accións con varios obxectivos, entre eles a defensa da dignidade da persoa con Alzheimer ou o recoñecemento da figura da persoa coidadora. O acto central da campaña da Federación terá lugar este sábado. Trátase da segunda andaina solidaria que vai saír dende o Monte do Gozo ás 11 da mañá cun percorrido de 5,5 km. Calcúlase que participarán 200 persoas. En clave cultural apunten esta interesante proposta que nos chega da man de Redrum Teatro. A compañía poñerá en escena dende mañá e ata o sábado no Teatro Principal a súa nova produción A Canción do Elefante, protagonizada por Guillermo Carbajo e Ernesto Chao. Trátase dun thriller psicolóxico dirixido por Alex Ampayo. Dende mañá e ata o sábado poderemos desfrutar no Teatro Principal da posta en escena de A Canción do Elefante. Trátase da nova produción da compañía Redrum Teatro, unha das obras que chegan para este inicio de temporada nas salas compostelás. No caso que se nos ocupa Redrum, a compañía produtora da peza, de A Canción do Elefante, é unha das compañías as que convén seguirlle a pista, porque é unha compañía con unha trayectoria en que son xente nova, teñen xa unha trayectoria moi importante. Son autores de producións como Currículum Vitae, Amor Flexible, Moito Conto, Noite Boa, e agora nos presentan A Canción do Elefante. A produción, a oitava que representa Redrum Teatro, está dirixida por Alex Sampaio e protagonizada por Guillermo Carbajo, Ernesto Chao e Patricia Vázquez. O texto é unha adaptación da obra do canadiano Nicholas Billon, un thriller psicolóxico. É un thriller psicolóxico onde un psiquiatra trata de descubrir por que desapareceu outro dos seus colegas. O que ten as claves é Miguel, o personaxe interpretado por Guillermo Carbajo. É un duelo psicolóxico entre os dous. É un show, é unha matriosca teatral onde cada pista leva a outra, onde cada cousa que se vai desvelando agocha un misterio novo. Din os seus protagonistas que non é unha comedia nin un drama e que agocha unha historia sobre o abandono. As entradas xa están á venda na billeteira do Principal a un prezo de 10 euros. Abrimos páxina deportiva. O Santiago Futsal lucirá nas súas equipacións as cores dos distintos contedores de reciclaxe. Trátase da principal acción dunha campaña conxunta co Concello, ca que o equipo de fútbol sala quere amosar o seu compromiso co medio ambiente e ca cidade. Nesta 15ª temporada na élite do fútbol sala, o Santiago Futsal pone en marcha da man do Concello unha campaña de concienciación na sostenibilidade. Para iso, as equipacións serán das cores dos 3 principais contedores de reciclaxe. Visualizar a reciclaxe a través das equipacións e a través do noso deporte, o fútbol sala. Entón, no marco desta campaña, o Santiago Futsal vestirá na súa segunda equipación coas 3 cores de reciclaxe básico, que son o azul para o papel, o amarelo para os envases e o verde para o vidrio. O azul será a segunda equipación de xogo do primeiro equipo. O verde, que é o vidrio, será a primeira equipación de porteiro. E o amarelo, que responde ao reciclaxe dos envases, será a segunda equipación de porteiro. Tamén haberá accións puntuais ao longo da temporada, como xogos de concienciación nos descansos, concursos infantís e reparto de cartaces. Este sábado arranca a 6ª edición do Corresán, o circuito de carreiras saudables. Comeza ca súa proba máis simbólica, a carreira nocturna pola cidade bella. Serán un total de 4 probas ata finais de ano. Non é tolemia, é paixón. É o lema da 6ª edición do Corresán, o circuito de carreiras saudables de Santiago. Desta vez o evento celebrarase ao longo deste outono, arrancando este mesmo sábado ca carreira nocturna pola cidade bella, unha proba apta para todos os runners.
Pretendemos un pouquiño non só albergar o que son os atletas ou deportistas habituais que tamén teñen cabida neste circuito, senón ademais chegar a aquela población que non está tan preparada para asumir certos retos atléticos ou deportivos, co cal creemos que para iniciarse no deporte, para continuar con esa vida saudable que tanto levamos loitando desde as institucións desde fai moitos anos, pois creemos que é un programa ideal para comenzar. O Corresán continuará o 14 de outubro coa Ruta da Prata e Angrois e o 4 de novembro coa Ruta dos Parques. A última proba, a máis novidosa, será o 3 de decembro polo barrio de Vite. As inscricións xa están abertas na web do Corresán e na sección de deportes do Corte Inglés. Para a carreira nocturna deste sábado, o prazo remata este xoves á tarde. As probas para os nenos son de balde, mentres que para os adultos o prezo é de 6 euros. Está previsto que este sábado participen unhas 1000 persoas. Continuaremos con tempo inestable toda a semana e teremos unha baixada considerable das temperaturas. Contámoslo de seguido grazas a Meteo Galicia. O mércores haberá máis nubes canto máis ao oeste e ceos pouco anubrados ou despexados na metade leste de Galicia. A noite a chegada dunha fronte deixará os ceos novamente cubertos con chuvias. As temperaturas máximas seguirán en lixeiro ascenso, máis acusado na metade oriental, e os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste. O xoves chegará a Galicia unha fronte que deixará chuvias e traerá unha masa de aire frío que irá entrando de norte a sur co avance da xornada. Con esta situación agárdase unha mañá de ceos anubrados e chubascos e unha tarde de alternancia de nubes e claros. As temperaturas máximas sufrirán un moderado descenso e o vento soprará de compoñente norte. Aínda durante o venres persiste certa inestabilidade atmosférica. Agárdanse ceos alternando nubes e claros con chubascos máis probables canto máis ao norte de Galicia. As temperaturas sufrirán un descenso máis acusado nas mínimas e os ventos soprarán do noroeste. O xoves agardamos algunhas chuvias febles pola mañá e nubes e claros pola tarde. As temperaturas caerán ata os 14 graus de mínima e os 21 de máxima. O xoves agardamos algunhas chuvias febles pola mañá e nubes e claros pola tarde. As temperaturas caerán ata os 14 graus de mínima e os 21 de máxima. O venres teremos unha situación semellante á do xoves con máis nubes pola mañá e nubes e claros pola tarde. As temperaturas continuarán á baixa cunha máxima de 18 graus e unha mínima de tan só 9. Imos rematando e facémolo como sempre con o noso habitual repaso á axenda cultural. Pois ata aquí o noso repaso pola actualidade da xornada en Santiago. Quedan agora con Silvia Castiñeiras e a entrevista do Preguntoiro, na que recibe o xogador do Santiago Futsal, Alex Velasco. Nos volvemos mañá. Que pasen unha feliz xornada.